E por último, botamos a andar a Estrategia Integral de Impulso á Biomasa. O obxectivo é crear unha nova industria en Galicia, unha nova industria que é a industria da biomasa na comunidade autónoma. O próximo luns presentaremos polo miúdo este proxecto, que entenderemos que é un dos proxectos estrela da legislatura, que contén 4 obxectivos prioritarios. Incremento da demanda, é dicir, medidas para que tanto as administracións locais autonómicas como para que os particulares consuman máis enerxía baseada na biomasa. Segundo lugar, innovación tecnolóxica, é dicir, traballar co sector para tentar modernizar un sector que, na nosa opinión, vai a ter unhas enormes posibilidades xa de forma inmediata e moito máis a medio prazo. Terceiro lugar, apostar pola calidade, co fin de que podamos reforzar a industria da biomasa, poñendo en valor as condicións relativas á orixe e á calidade dos peles e do resto de material que se utiliza. E por último, formar e divulgar, é dicir, actualizar constantemente a estrategia da biomasa en Galicia e insistir en que temos un combustible autóctono moito máis barato que os combustibles derivados do petróleo que temos que mercar o 100%. En definitiva, reforzar un eido no que Galicia ten moito potencial e que, por tanto, compre que non sigamos desaproveitando e que planifiquemos todo o que vamos a facer para iniciar un novo sector industrial na comunidade autónoma, que é o sector da biomasa moi unido ao sector industrial forestal.